Boa tarde, hoxe é 12 do 12 do 24, 12 máis 12, 24. Estamos na Librería Cartabón, como sempre. Sabedes que a Librería Cartabón é a nosa patrocinadora deste espazo de conversas Biosbardia, os oficios do libro. E hoxe temos a sorte de contar con Ima López Silva. Ima, eu coñecinte, xa non te acordarás, cando saiu aquela revista que se chamaba Alquimia, cando ti e eu ainda éramos bueno, eu estaba estudiando xornalismo e ti estabas rematando filoloxía. Sí, Debeu ser, pois, non sei, no ano 99, 2000, máis ou menos. sí, E ti colaborabas con esa revista que dirixía un moi amigo meu, que se chama Alexandre Pereira. sí. Ima López Silva naceu en Santiago no ano 1978, profesora da Escola de Arte Dramática de Galicia, e investigadora e crítica teatral, e sobre todo é escritora, que falaremos de varias cousas, pero especialmente falaremos da túa faceta como escritora. Gañou dous premios máis importantes de Galicia, o Xerais no 2002, coa novela Concubinas, e o Blanco Amor no 2007, con Memoria de cidades en luz. A maiores ganou outros premios, o Losada Diéguez, Premio da Crítica, os premios da Gala do Libro. Ten unha longa traxectoria que ademais empezou desde moi cedo, porque é unha das gañadoras dese premio Rúa Nova, que en algún momento foi como premio fundacional, non? Era aquel, sería como premio da canteira, non? Sí. Gustaría empezar por aí, é dicir, como recordas pois esa época, non? A época en que gañaches ese premio, que tiñas, coido que 16 ou 15 anos, non? Sí, 16, 17. Fora finalista o ano anterior a gañalo, entón, imagínate, empecé a ter relación con ese premio, igual tiña 16 ou 17 anos. E lembro como unha época moi ilusionante, porque realmente eles lograron que aquelo era a Biblioteca Nova 33, que pertencía á antiga Caixa de Aforros de Galicia. E entón eles lograron xerar un pouco de núcleo alrededor do premio, alrededor da biblioteca. Aí, por exemplo, coñecín a María Canosa, somos amigas dende entón. Tamén estaba un pouco naquel núcleo Verónica Martínez Delgado. Entón, ese grupo, non, de persoas que logo continuamos dedicándonos á escrita, de alguma maneira xa empezamos daquela, non? Entón, naquelas comidas de entrega dos premios, pois unha vez decidíramos romper o protocolo para sentarnos precisamente todos xuntos, porque nos obrigaban a sentar cos nosos pais e todas estas cousas. E logo lembro tamén que para mí foi moi especial aquel ano no que gañei o premio, porque con esa tendencia que tiñamos a romper os protocolos, decidimos ir a sentar a tomar os postres cos escritores aos que admirábamos. Entón eu funme sentar con moita cara dura á mesa onde estaba Carlos Casares. Entón coñecín ali a Carlos Casares. Carlos pediume un que lle mandase se tiña algo escrito, e de aí saiu en realidade pois, o meu primeiro libro publicado en Galaxia, que é un libro do que ninguén se lembra e que tamén está descatalogadísimo, que se titula Rosas, Corvos e Cancións, que era un libro de relatos. Ese tedelo. Entón, para mí foi moi especial porque bueno, ainda que Carlos desgraciadamente morreu relativamente pouco despois, pero sí que foi importante, non, aquel momento, e sobre todo aquela complicidade entre dúas xeracións, non? Aquela xeración xa de persoas un pouco maiores foi capaz de entender, non, que podían acompañar a xente máis nova que probablemente podían decir que éramos unha panda de críos, non chegábamos a 20, non? En cambio sí que tiveron esa vista, non, de darnos esa marxe e ese espazo, de tratarnos como algo que non éramos, non? Porque eles nos trataban como escritores, como iguais, non? E realmente non o éramos, non? Pero souberon formarnos para iso. Como influiu o feito de que entrases con esa naturalidade no que o sistema de publicar, non? Porque supoño que antes diso, a mellor víalo tamén como algo moi distante, pero incluso de unha maneira errada, non? Porque non tiñas ningunha referencia do que significaba un editorial, nin o que significaba publicar en galego, e de repente entras con esa naturalidade, non sei como recordas, non? Pois recordo xustamente como moi natural.
É dicir, quizáis, visto con perspectiva, que me estás obrigando ti agora, que nunca pensara niso, quizáis era un pouco usado, non? Pensar que o máis normal do mundo era entregar esa novela, bueno, non era unha novela, ese conxunto de contos, que me dixeran que si en Galaxia e ala todo pa diante, non? Claro, eu creo que esa é a soberbia da mocidade, non? Claro. Decir, como me van a decir a min que non? É que, en realidade, nunca me plantexei que me puderan decir que non, sabes? Entreguei aquilo lembro que me chamou, estaba dormindo, sonou o teléfono ás 9 da mañá, unha cousa así, e era Damián Villalaín, que naquel momento era su director da Editorial Galaxia, entón el como que lle deu aquel un empaque moi institucional, son o subdirector da Editorial Galaxia. E eu non sabía, digo, quen dis que es? Que creo que lle dixen, pero despois acabei traballando con el na ESA. Na escola, claro. Claro, eu teño falado con el e dicir, eu creo que che dixen, algo así como, non sabía que Galaxia tivera su director. Claro, para min, iso, eu creo que non era realmente, cando es tan nova, non? Por unha banda tes algunhas cousas idealizadas, pero por outra non es demasiado consciente, non? Non tanto da importancia que ten como da importancia que pode ter para outros, non? E eu creo que eu estaba aí, pois, nesa especie de naturalidade na que non lle daba realmente importancia. Entras na vintena como autora publicada, pero hai un pretérito diso. Hai unha infancia, non sei se che acorda como era a túa relación cos libros, non? Agora, claro, os López Silva, claro, estás ti como escritora, está o teu irmán como gran, bueno, tamén escritor, pero casi como unha figura aí totémica, non? Sí, Exactamente, sí, un intelectual, non? Un gran coñecedor, para que non coñeza a Xosé Antonio López Silva, é un, bueno, creo que profesor de instituto de latín e grego, pero aparte, bueno, é unha figura moi interesante, pois para seguilo como investigador e como divulgador dese mundo clásico, non? Sí. Pero claro, non sei, na infancia dos López Silva, claro, podemos imaginarvos na vosa biblioteca xigante, nos libros moi gordos, pero non sei se será así. Claro, meu irmán naceu sendo así, sabes? Meu irmán é maior que a min, ademais, levame 6 anos, meu irmán era un intelectual cando era un neno, entón eu creo que sí que lle debo a él, bueno, na miña casa sempre se leu moito, os meus pais foron moi humanistas, non? Entón sí que sempre tivemos moita relación cos libros, pero realmente eu a relación cos libros lle debo a meu irmán, porque era o que sempre estaba lendo, con esa curiosidade intelectual, creéndome maior do que realmente era, non? É dicir, estaba empeñado, que sei, eu tiña 6 ou 7 anos e meu irmán me ensinaba o alfabeto grego. Entón, claro, eso sí que o mamei. Sí que creo que unha cousa que lle debo a él, porque me pillou moi ben de idade, non? A súa paixón polas clásicas, probablemente eu non tería a formación humanística e o pouso clásico que teño se non fose por él. Por ele e por meu pai, non? Pero realmente ele era o que estaba, non, máis preto de min, mercándome libros, non? El tiña este empeño en que eu lera cousas clásicas, entón, por exemplo, lembro, que a mí se lembraba aí atrás, que me regalou o libro de Anisia Miranda, o de Bellos mitos e lendas da Bella Grecia, que para min foi un libro de cabeceira, que agora é un libro de cabeceira para as miñas fillas, non? Carai. E ese libro foi el quen mo regalou un ano polo meu aniversario, non? Pero claro, estamos falando de que igual eu tiña 8 anos e el tiña 14 ou 15, que tampouco tiña idade el de estas cousas, pero como che digo, el sempre foi así. Entón, ese vínculo na miña casa eu creo que yo debo a él, e bueno, a súa trayectoria pois o demostra, non? Que aí está pois como un referente, e que eu se tivese que definir a alguén como intelectual, ese é meu irmán. A verdade é que sí, e caixe perfectamente. Falas que na túa casa erades moi lectores, en xeral, pero escritores, xa había algún precedente na familia? Non, eu creo que non. Meu irmán, bueno, facía evidentemente os seus pinitos literarios, escribía moi ben porque lía moito, claro, pero eu creo que a primeira persoa que lle deu así por escribir, non máis literariamente, ou con unha vontade, non, de continuidade, sí que fun eu. Por exemplo, os meus primos saíron todos moi científicos, entón teñen outras formas de expresión. Incluso non hai unha vea artística clara tampouco. Igual son adoptada ou algo, pero non creo que son a única, ou prefiro dicir a primeira.
E de onde crees que sae ese ímpetu, esa necesidade de escribir? Da lectura ou de algo máis? Eu creo que teño unha mente creativa. Moi racional, pero creativa. E cando a unha mente creativa a orientas moito cara ao mundo humanístico, eu creo que é fácil que se decante pola escritura, porque todos aprendemos a escribir, pero non todos aprendemos a debuxar, por exemplo. Claro. Non? Entón, por exemplo, sí que acabei debuxando, sí que acabei facendo cousas, non? Pero creo que a vía literaria foi a vía que tiña máis preto, non? A que entendía que podía desenvolver eu. E sobre todo pola miña conta tamén, non? Sen necesidade de clases, de reforzos, non? Simplemente coa simple lectura. E había daquela algúns autores que eran como así os que máis te chamaban, ás veces sempre se dedique, ¿no? Cando un empeza a escribir casi por imitación, ¿no? Por admiración, máis imitación. Non sei se no teu caso sucedeu iso. Sí, eu era unha fan, pero fan de perseguilo de Manuel Rivas. Sí, unha grupi. Era total, porque ele é un individuo que se fora un grupo sería grupi. Claro, Manuel Rivas naquel momento que representaba algo que era moi fresco, non? Que era alguén relativamente novo que estaba facendo un tipo de literatura que xa non era a literatura dos vellos, non? Estaba conectando coa miña xeración. E tamén desde o xornalismo, non? Eu creo que hai ese vínculo co mundo real, non? Coa actualidade, foi o que nos deu Manuel Rivas a miña xeración. Entón, pois, digamos, no noso contexto, eu era grupi de Manuel Rivas, era moi fan de Álvaro Cunqueiro, gustaba moito Álvaro Cunqueiro, e logo lía prácticamente todo o que me caía nas mans, non? Pero bueno, tiña moita querencia, fíxate, curiosamente non tiña unha gran querencia pola literatura española, tiña sobre todo moita querencia pola literatura norteamericana e pola literatura francesa. Entón, ainda estes días, intentando facer limpeza, deime de conta de que non tiña libros comerciais españois para vender en Wallapop, porque non fun compradora diso, digamos, na miña vida, non? Entón, bueno, moitísima literatura galega, que era o que eu realmente quería ler e o que me gustaba, pero sí, nos meus 16, 20, 25, o que lía era sobre todo iso, literatura norteamericana e literatura francesa, a mes era de orde, non? Ti estudas filoloxía galega, pero fas a túa tese doutoral sobre o sistema teatral. Aparentemente non iba nesa liña, ao mesmo tempo estabas xa gañando premios xerais, facendo unha serie de cousas relativas á narrativa, en cambio tiñas ese interese polo teatro. Algo que como autora non tiveches nunca, que saiba, non? Non, como autora non me sae ben, nin me sae nin me vai sair ben se me saíse. Eu, o interese polo teatro foi un interese investigador, porque me parecía que era un espazo donde realmente estaban pasando cousas, donde non había cousas ditas, non? E que, polo tanto, que de verdade permitía reflexionar, investigar, non? E darlle un pouco para adiante a unha vía. Logo, isto creo que é a primeira vez que o digo, pero sí que o lembro como algo moi consciente naquel momento. En boa medida me fun cara ao teatro porque era unha vía de crítica na que non era nin xuiz nin parte. Eu non quería irme pola vía narrativa porque era parte, e non quería irme pola vía da poesía porque fora parte durante moito tempo. Non escribía poesía, pero todo o meu entorno de colegas eran poetas. Entón, sí que tiña claro que a mí o que me interesaba era a literatura contemporánea, entón non me vía capaz de dedicarme con solvencia crítica e con capacidade teórica a poesía galega. Entón, por iso, me fun cara ao teatro, non? Me parecía un espazo onde eu podía manter a distancia académica. E non me arrepento para nada, porque bueno, o teatro é un mundo fascinante, non? Que ademais nos dá as persoas que estamos na literatura e moi metidas nos dá unha visión do mundo completamente distinta, non? Porque os artistas do teatro están pensando noutras cousas, exprésanse de outro xeito. Entón, para mí foi unha das cousas máis enriquecedoras que teño na vida, non? A día de hoxe que vivo no teatro, claro. É o teu oficio, porque és profesora da Escola Superior de Dramática de Galicia, faz crítica, ainda faz traballos de investigación,
Non sei se desde que empezaches, xa pasaron, ao final xa temos unha idade, xa pasaron 20 anos, non? Non sei como ves a evolución do teatro en Galicia nestes 20 anos. Pois, bueno, o teatro en Galicia asentouse, é dicir, eu creo que nese período dos 90, non, que era cando empezábamos nós, pois estaba, non, nun proceso de formación, non, do que era o sistema, aínda non había moitas cousas que hai agora. Creo que o gran cambio o marcou a ESAD, apareceu unha xeración de artistas en todos os oficios teatrais, pero bueno, sobre todo na dirección e na dramaturxia. Eu persoalmente percibo, e creo que o gran cambio no que penso moito e no que investigo máis, de feito, é na extraña querencia do teatro galego polo posdrama. Explícome. Todos os teatros do mundo, a partir dos anos 90, efectivamente, pois conducironse cara a esas opcións, non? Máis de teatro físico, máis de ruptura do argumento e todo este tipo de cousas. Pero o teatro galego é unha cousa que é excesiva, é dicir, en termos absolutos, hai máis posdrama en Galicia que en Francia. Carai. Sí, entón eu sempre me preguntei por que o teatro galego tiña esta querencia polo teatro non falado. Entón eu creo que no teatro é dun dos espazos onde mellor se ve bueno, o drama da lingua, non? Eu creo que esa xeración que é probablemente a xeración mellor formada no teatro, polo menos que tivo máis oportunidades de formación, máis consciente do que quere facer, con máis ferramentas, máis recursos, non? E sobre todo que teñen a oportunidade que nunca houbera no teatro galego, que é facer teatro nun sistema feito, non ter que construir o teatro ao mesmo tempo que o fan. É a xeración máis desgaleguizada da historia. Xa. É unha xeración que non ten xa a lingua galega como lingua propia e polo tanto están nun espazo no que o galego é a lingua vehicular, pero é unha lingua coa que eles xa non sempre se identifican. Moitos sí, por suposto, pero teñen unha relación coa lingua que, claro, nunha arte como o teatro que permite outras formas de expresión, pois están optando por unha vía, non? Unha vía do medio que creo que define moi ben este país, non? Xa. E eu creo que ese é un dos grandes cambios, unha das grandes características do teatro agora mesmo, que o diferenza moito daquel teatro super comprometido, xa non digamos dos 70, non? E dos 80, pero sí dos 90, non? Todas esas compañías que estaban realmente querendo facer un teatro para Galiza e bueno, pues loitando en realidade contra os elementos, e os elementos viñeron despois, non? E a ver que pasa. Eu teño curiosidade por ver que será do noso teatro dentro de 20 anos, non? Nese momento no que realmente a curva xa sexa esa non teña retorno, en a que pois incluso a seguinte xeración pois xa non teña ningunha necesidade de expresarse en galego porque o seu público xa non lle vai demandar. Xa. Nese sentido, a narrativa e a poesía non están aínda nese estadio da que me falas tú na dramaturxia, non? Non, eu creo que a narrativa e a poesía están aínda na lingua como vehicular, porque o sistema literario aínda exixe a lingua como vehicular. Pero bueno, creo que asistimos, non? E todos percibimos, bueno, para empezar, unha baixa de calidade da lingua na escrita, non? Eu creo que eso é generalizado, pero sobre todo creo que estamos asistindo a unha relativización do vínculo coa lingua por parte das escritoras e dos escritores moi evidente, non? E entón, claro, eso mesturado, ademais, coa vontade de profesionalización, non? Entón, claro, xuntanse dúas cousas que son un cóctel molotov, que é a necesidade de cartos ou simplemente a carencia polos cartos, non? Que non sempre é necesidade, e é unha lingua precaria, non? E ademais unha lingua que te conduce a máis precariedade, non? Entón, claro, ese cóctel estoura no momento en que de súpeto todos creemos na falacia da profesionalidade, non? Entón, bueno, fíxate, curioso, non? Esa falacia por donde primeiro sae é precisamente polo compromiso lingüístico. O que pasa que esa vontade de profesionalidade é casi unha especie como de máis ben unha expectativa aspiracional que unha realidade, porque por moito que se vendesen libros en galego, ao final cobrando 10% de royalties é moi difícil, non? Evidentemente, é dicir, de vender libros en galego, vamos, eu creo que non vive nadie. Claro, aí está a falacia, non? É dicir,
se queres vivir de vender libros en galego, telo mal. Entón, como vives de vender libros sen renunciar, non, a túa lingua materna ou a lingua que se supón que te define como escritora ou escritor, non? Entón, bueno, ao mellor resulta que aí a decisión é a da non profesionalización, non? Outro día li un titular de Olga Novo no que, digamos, contra o ruxe habitual, non? Da xente que quere optar por unha literatura comercial, etcétera, etcétera, pois ela, unha gran poeta, que sempre foi unha gran poeta, di, bueno, que eu non quero ser profesional, porque ao mellor resulta que o que preserva, non, a miña poesía é o desvencello dos cartos, o desvencello da necesidade de vivir disto, non? Eu sempre tive en claro que eso, non vivir diso che daba unha liberdade que é moi desexável, non? Nunca pensei que a liberdade na literatura galega fose ser tan desexável como chegou a ser, tamén cho digo. Eu pensaba que nós estábamos nun espazo moito máis preservado de certas cousas do que finalmente chegamos a estar. Pero sí que eu caín na falacia da profesionalidade, non? E sí que me decatei de que te leva a incoherencia. Entón, bueno, claro, aí tampouco, bueno, creo que eso é algo que ten que valorar cada quen, e tampouco creo que sexa xusto que nos o xulguemos, non? É dicir, porque cada un sabe as súas vidas, as súas historias, e tamén pode ter os seus soños, non? E é moi razoável querer vivir da literatura. Querer traballar constantemente niso que soñaches. Que pasa? Que como eu tamén son unha marxista recalcitrante e considero que todo traballo é unha explotación e que en realidade o sistema fai que pensemos que nos ten que gustar traballar, pois se aplicas iso tamén aos soños de profesionalizadores, pois igual tampouco mola ir a 5 institutos diarios do teu peto, chegar cansado como se fueras profe de secundaria e todo porque lles mandan ler os teus libros, non? Entón, ao mellor, eu prefiro estar na miña casa escribindo, por exemplo. Escribindo na que non me dea cartos, claro. Pero ao final tampouco os gasto en gasoil. No, digo, porque ao final é unha contradicción, é dicir, se és profesional da escrita, pero tens que estar peregrinando polos institutos de Galicia, en realidad non estás vivindo da escrita, estás vivindo de algo que produce a escrita, pero non da propia escrita. Ao final é o mesmo, estás vivindo da escrita que escreves cando non traballas. Exacto. Entón, ao final, a conclusión é que os artistas sempre fan arte fora dos espazos laborais. Claro. Eu creo que ese foi a gran vendida da burguesía e da novela burguesa, que cando nace a novela, non? Pois esa vendida de podes vivir disto porque eres burgués, porque podes aspirar a ter traballos que non sexan manuais. Sí, claro, pero os que dan cartos son os outros traballos, non? Entón, bueno, pois ao final vas ter que escribir a marxe da túa vida, non? Porque iso tamén é o que che permite, creo eu, esa distancia crítica, non? Que é a que considero que debe ter o bo novelista. E eche preguntar máis adiante, pero como falaches de que ti caíches na falacia da profesionalidade, non sei se te refires a esa época en que entraches nese circuito de publicar en galego ao mesmo tempo que en castelán. Non, eu eso me gustaría mantelo, de feito, porque bueno, ao final chegas a máis público. Eu entendo ademais o proceso de autotraducción como un proceso que acaba revertendo positivamente sobre a revisión do texto en galego. Entón, o meu sistema é que escribo a novela en galego, deixo pasar un tempo, digamos que o que entendo como revisión en profundidade tal é a traducción. A mí traducir me gusta moito, non? É un traballo que teño feito incluso para outras linguas, entón resultame agradável, non? Ese proceso que tamén considero un proceso creativo. E polo tanto eu sempre que poida traducir as miñas novelas ás máis linguas posíveis, pois fareino, evidentemente, non? Se é ao mesmo tempo ou non, que eu creo que cos niveis de vendas dos que estamos falando me parece que temos uns debates que ao final non son debates certeiros, non? É dicir, o que deberíamos aspirar é que sexamos coñecidas na literatura española, na literatura portuguesa, na francesa, na que sexa, como autoras en galego. E non logramos, e iso creo que xa non depende de nós, pero tamén non logramos que a nosa proxección exterior fose a través das nosas obras en galego.
para ben e para mal, eu creo que, bueno, por desgraza para a nosa integridade, digamos, nacional, non? Como escritoras, o noso filtro para chegar ao resto do mundo é a literatura española. Non nos queda máis remedio. As poucas traducións que conseguimos ao francés, ao inglés, ao checo, van proceder de que sexan capaces de ler en español. É así. Eu, nese sentido, por iso prefiro controlar eu a traducción. Por iso prefiro que a traducción sexa algo que sinto como propio, non? Porque é unha lingua que domino, que encima poñerlle aínda outro filtro máis de alguén que interpreta, etcétera, etcétera, non? Entón, para min, o sea, tendo en conta que como calquera escritora ou escritor o que quero non é vivir da literatura, é xenerar cantos máis lectores mellor, canta máis xente me lea, máis chegará ao mundo que quero contar, non? Nese ego que nos caracteriza as escritoras. Que inherente claro, ao oficio. Por suposto. Entón, canto máis consiga chegar, pois mellor, non? Entón, para mí sí que é importante pois conseguir esa traducción ao español. E tamén esa é outra, non? Porque nunca debatemos bueno, pois das loitas, non? Que significa ser unha autora que quere seguir sendo unha autora galega na literatura española, pois ter que estar revisando a página de créditos para que se diga que esa novela é unha novela traducida. Algo que, disculpa o inciso, case nunca sucede. Case moi poucas veces sucede. Eu intento que estea, ás veces non sucede, non por mal, é que realmente por aí fora ninguén ten eso na cabeza. Entón, eres ti que lle ten que decir, por favor, poñede isto e tal. Entón, bueno, ao final son pequenos xestos que te fan sentir mellor, non? Con esa peaxe que temos que pagar as autoras e os autores galegos, que é pasar pola literatura española, non? E logo, claro, tamén a peaxe, que é unha peaxe que eu sufro especialmente, que é que nós temos unha literatura en realidade moitísimo máis libre, porque non está suxeita a ese espazo comercial que é absolutamente demoledor. E claro, cando chegamos aí, donde todo está controlado polo demoledor comercial e polas vendas non dunha obra literaria, sino dun produto chamado libro, pois claro, aí témolo super difícil, non? É dicir, aí temos prácticamente as portas pechadas en editoriais grandes, en editoriais comerciais, porque a cousa máis absurda do mundo é que che din que si escribes literatura, pois que é descomplicado. Entón, a min cando a miña xente me dixo, bueno, es que claro, escribes moi ben, pero escribes literatura. Eu pensaba que todo o mundo escribía literatura. Ai, non. O que mellor se vende é o que non é literatura. E bueno, pois entón, vale, claro, eu vou coa miña cabeza de filóloga, de teórica da literatura, con eso, bueno, entón aí tes que rebaixar esas expectativas, ou, se non as rebaixas, asumir que en realidade eso o tes porque é unha peaxe estrictamente orientada a facer ti coa túa propia obra o que non fai a Xunta de Galicia cando leva a literatura galega a unha feira, non? Bueno, si é que leva a literatura galega a unha feira, que eu creo que non leva a literatura galega a unha feira, non? Pois eu creo que ese é o tema. Entón, bueno, aí nos manexamos todos, creo eu, nun mundo de contradicións. Depois retomaremos este tema, pero quería ir cara atrás, cando con só 24 anos, máis ou menos, gaña o premio Xerais. Non recordo se houve algún premio para unha persoa tan nova, pero debes estar aí no top. Eu creo que houbera un que non lembro como se chamaba, un dos primeiros Xerais, que o levara un rapaz de 20 anos que nunca máis volveu a escribir. Eu sempre me preguntei que fora del, a verdade, porque a novela estaba moi ben. E fora pois, uns anos antes, a verdade. E despois si fun eu. Bueno, é o caso daquela parella que era un pai e unha filla. Sí, ese tamén, a nena moi nova. Sí. Como recordas aquel momento? De repente, claro, o Xerais a mes daquela era... Eu recordo que daquela Radio Galega retransmitían en directo a gala de entrega, non? Eran outros tempos para a literatura. Eran outros tempos, sí. Eu aí sí que era consciente do que era gañar o Xerais. Así como do outra non era, uns anos despois, sí que era consciente. Eu puxenme moi nerviosa, pero moitísimo, e mira que eu son unha tía tranquila, puxenme moi nerviosa cando vin no periódico publicado os finalistas e me vin aí de finalista. Eu lembro que fun correndo á casa de Dolores Vilavedra, que era a miña directora de tese e amiga, e dixen, Loli,
Dios, estoy finalista no Xerais. E que ela, bueno, pues nada, igual lo ganas. E a mí aquilo me parecía imposible en aquel momento. Pero claro, o día que porque claro, publicábase para que estiveras pendente, non? E reservaras o día, era un acto moi especial, non? Entón eu, o día que se fallaba o premio, dormira, pero desde que me levantei pola mañá e decateime de que era o día do premio, nerviosismo, cando sonou o teléfono, tremíame a man. Sí, sí, e logo iso tiven que ir a Allariz. Mira, tiven que ir a Allariz Sí, porque daquelo premio Xerais é itinerante. era cada itinerante, ano sí, sí, celebrase entón nun o meu lugar. tocoume en Allariz. Entón, claro, levaron os meus pais. Fun a Allariz cos meus pais, e o meu irmán non me acordo se viñera. Claro, a xente non sabía que, é dicir, a persoa gañadora se facía pública no medio do acto. Ti sabíalo desde pola mañá, a prensa non nos sabía tampouco, e entón se facía público no acto, non? Entón, claro, eu ali estaba rodeada de xente que coñecía, que pensaban que fora porque estaban algún dos xurados, Claro. dos outros, e cando en realidade estaba ali porque gañara. Entón foi moi especial. E si, foi unha cena moi, bueno, moi chula, a verdade. Fora ali na curtidoría. Bueno, sí, ainda hai pouco atopei as fotos. E a verdade é que creo que me lembro de todo, non? Intentei ser moi consciente, non? De todo aquilo. Lembrome ata da entrevista que me fixo Camilo Franco, sentados ali, porque claro, a Camilo coñecía polo teatro. Entón, sentados ali na mesa, tomando licor café os dous, facendo a entrevista, claro, da Voz de Galicia. Entón, sí, foi inesquecible, literalmente, porque non o esquecín. Sí, porque daquela insistimos, o Premio Xerais era unha institución así con todo iso, efectivamente. Sí, eu creo que Xerais daquela, creo que logo se perdeu iso, pero eu creo que Xerais daquela e aínda nos anos posteriores era moi consciente de que estaban facendo un premio que canonizaba a literatura galega. Non era un premio para vender máis libros, a editorial. Era un premio para xerar un catálogo, incluso para buscar novas voces, non? Eu creo que naquele momento había un pouco a conciencia de que se necesitaba unha renovación xeracional, non? Creo que o premio Xerais estaba servindo para iso. E a editorial era consciente de que o facían para iso, non? Eu creo que, bueno, nos últimos anos o premio Xerais é outra cousa, non? Non digo que sexa peor, non? Pero creo que serve para outra cousa, non? Non teño tan claro que haxa conciencia de que os premios sirvan para canonizar na literatura galega en xeral. Sí, seguramente reorientouse, ¿no? Agora é como máis comercial, máis claro, sí, buscando iso. Comercial é o sentido dun premio editorial, non? Claro. De editorial comercial, pues como pode ser Salvando as distancias o planeta, ou Sin salvar as distancias, non? Busca, digamos, o mesmo tipo de obxectivo aplicado, evidentemente, a nosa pequena literatura. Pero non che dá a sensación de que en xeral o mercado literario en galego, desde o punto de vista editorial, fixo ese escorzo un pouquiño, non? Que o mellor, efectivamente, hai 20 anos había esa busca, sobre todo iso que falas do relevo xeracional e de acabar de normalizar o proceso que empezou coa autonomía, pero que despois na década seguinte xa estaba esa ilusión de o que falábamos antes, de gañar públicos, de que as novelas, iso de que esta novela lea quen non lê nunca en galego, é dicir, cambiaron un pouquiño as tornas, non? Sí, bueno, porque eu creo que a propia normalización puxo sobre a mesa unha cousa que era obvia, que as editoriais son empresas. E, polo tanto, as editoriais, igual que as librarías, non teñen que gañar cartos para poder sosterse, non? Incluso para poder sosternos e para poder soster todo isto que chamamos literatura galega, non? Entón, claro, chega un momento en que non é sostible isto se só pensamos nas musas e nas esencias, non? E polo tanto creo que ese xiro foi un xiro razoable e probablemente un xiro tamén que ten que ver coa normalidade, non? O que pasa que eu creo que ese xiro debera ter ido acompañado de unha... Bueno, tiña que ter tido un acompañamento institucional porque se estaban aplicando criterios de lingua normalizada a unha lingua en perigo de extinción. Claro. E, polo tanto, claro, todo se esfarela no momento en que batemos de fuciños co teito de lectores, non? Que non temos unha literatura que sexa lida, realmente, fora do ámbito juvenil, que é totalmente... que en realidade é unha cortina de fume, non? Eso non sostén unha literatura, non?
Polo tanto, eu creo que aí teña que ter habido un acompañamento institucional, non a modo de subvencións, sino con unha política realmente orientada a pensar que podía pasar isto, non? Polo tanto a poñer as ferramentas que puidesen palialo, non? Tanto, obviamente, no ámbito lingüístico, que estamos vendo desde hai uns días dunha forma tan evidente, como desde o ámbito puramente organizativo, non? Houbo pasos, non, xa non digo o cumprimento da lei do libro, pero houbo pasos do proceso precisamente de normalización cultural que non se deron. Falo dos procesos de exportación, falo da propia animación á lectura, non, máis alá dos colexios e dos institutos, falo dunha verdadeira política cultural que non se centre en organizar actividades para maior en gloria ante que nas organiza, sino que trate verdadeiramente de xerar, non, un tecido cultural. Claro, iso non se fixo, e as empresas por si soas, por moi boa vontade que teñan, Xerais, Galaxia, no seu momento a nosa terra, Lai o Vento, pois por moita boa vontade que teñan, eso non o poden soster porque non é o seu labor. E non pensas que tamén os autores caeron quizáis nesa trampa de, ainda que non teñen iso que falábamos antes da profesionalidade, pero teñen como bueno, lexítima, non? A ansia de conseguir lectores a todo risco. Bueno, tema ese que temos sido xurados en premios literarios, non sei se pasa a ti o mesmo que me pasa a min. Eu teño a sensación ás veces que me queren colocar novelas comerciais xusto no sitio onde eu creo que son menos necesarias, é dicir, que justamente nun premio onde podes arriscar un pouco, non? Para iso é máis que evidente. Eu creo que, bueno, claro, tamén depende de quen estean os xurados, non? Bueno, iso por suposto, pero iso fala a vontade dos autores, que son os claro, que mandan, claro. ¿no? Sí, depois efectivamente hai xurados que están encantados con iso. Claro, porque aí está, porque un autor pode mandar o que queira, que se o xurado decide non premialo, pois non se premie, punto, e aí queda para que yo publiquen comercialmente, non? Que hai mundo fora dos premios. Eu creo que os autores e as autoras caemos na impostura. Caemos na trampa non da profesionalidade, senón da foto. Caemos nas redes, na rede das redes, non? Caemos na crenza de que facerse unha foto con un fotocol detrás implica vendas de libros, éxito, lectoras e lectores, non? Claro, me foi moita gracia, non? De que serve unha gala de premios tipo Oscars cando non hai xente que te lea, non? Que absurdo todo, non? De que serve estar constantemente facéndose fotos nas redes, dicindo, fun a tal sitio a facer isto, que cando en realidad non te lee nadie, non? É dicir, estamos inventando sobre a nada unha literatura, pero sobre a nada tan nada que ninguén nos lee, ou moi pouca xente nos lee, non? Entón, claro, para min, en xeral na vida, non soporto a perda de autenticidade. Pero últimamente a literatura galega está escorándose tanto a esa que é impostura, en realidade, é unha especie de síndrome de Estocolmo do noso propio soño, e confundir o soño co éxito, non? Que eu creo que eso xa é patolóxico, non? Non sei, o divismo teóricamente non iba connosco, non? Non sei, estou rodeada de divos e divas por todas partes que me interesan cero, e que a literatura, ese tipo de literatura, ademais, que xera a divindade, a mí me interesa cero como lectora, non? E dame a sensación de que probablemente moita xente tamén lle interese cero como lector, non? Porque, bueno, se queres escribir digamos, o comercial, digamos, o que vai escribir todo o mundo, bueno, pues me parece moi ben, pero entonces, ¿dónde está a túa vontade artística, non? De crear algo que aporte algo ao mundo, non? Non sei. Eu, persoalmente, non quero ser así. Non digo que non poida caer niso, porque ás veces o patolóxico nos loa por diante a todas, non? Pero bueno, eu intentaré, por favor, vos pido que me avisedes se caio niso, porque non quixera. A ver, as redes sociais ao final casi te obrigan, ¿no? É dicir, polo propio sistema que teñen, se queres estar dentro delas, ao final tes que, bueno, facer un pouco de autobombo, é dicir, eu creo que casi, e aparte como que é moi gorentoso, ¿no? De repente, pues calquera tontería que ter aí 15 likes, se ves que van crecendo, é dicir, ao final, o que dis tú, ¿no? Esas patologías están ao alcance de todo o mundo. Sí, por iso digo que todos, evidentemente, temos redes, non? Nos gusta poñer as nosas
cousas, incluso porque non temos publicidade. Claro. os medios de comunicación volveronse o que se volveron, quer dicir, o que nos queda é a nosa capacidade para amosar o que facemos, non? Pero creo que o problema non está en amosalo, o problema está en crelo. Xa. Non? Entón, bueno, non sei como se podería chamar iso, non? O cridismo ou algo así, a falsa crenza sobre un mesmo. Eso está, creo que está proliferando. A mellor antes xa o había e como non tiñamos as redes, claro, non o coñecíamos tanto, non? Pero non sei, creo que está levando a cousas un pouco extrañas, non? Sobre todo no que para min, non? No que é o peor, que é a confusión da calidade literaria coa presenza, non? E a visibilidade. E insisto, eu creo que as cousas máis presentes e máis visíveis son as que, na miña opinión, un pouco fundamentada, que para algo son teórica da literatura e crítica, non? A fin de contas, son as que adoecen dunha calidade máis relativa. Sabes que a Moreda di que se pode falar de todo hoxe en día menos de calidade literaria, que ese é un tema tabú. Bueno, sei no. E estou de acordo con ela, pero por iso mola tanto falar de calidade literaria, non? Eu creo que temos que pensar que cousas nos gustan e por que nos gustan. E logo que cousas lles gustan a uns poucos e que cousas non gustan por que motivos, non? Entón, claro, ao final, cando esgarabellas e te decatas de que as cousas que non gustan molestan, e por que molestan, bueno, pois ao mellor resulta que ese é o camiño que non queren, non? Que iniciemos ou que continuemos. Entón, por iso, e eu eso considero calidade. Ti, en calquera caso, estás a salvo de seguir correntes, sempre fixeches o que che doa gana, sempre tratas de aqueles temas que che interesaron, máis alá de estaban de moda ou se eran políticamente correctos, de feito, despois falaremos de algúns casos concretos. No 2007 gaña o premio Blanco Amor. Eu recordo que eu te chamei, era un sábado pola mañá, estaba traballando na nosa terra, daquela empezábamos co digital e chameite un sábado pola mañá, porque daquela o premio Blanco Amor dábase despois... Sí, non me lembro, era un sábado. Comunicábase o sábado pola mañá, que se xuntaba o xurado, despois, non me acordo como, daquela ainda era dos concellos. Sí, o meu fora en Lugo. Pero sí, eu recordo chamarte, tú xa o sabías, pero era un sábado, tivese por estas datas máis ou menos, porque creo que era contra o final de ano. Non me lembro. Da data concreta non me lembro, pero sí que sí me lembro daquela chamada. Estaba na rúa comprando periódico. Sí, estaba viña do quiosco, xa non se fai eso tampouco. Viña do quiosco de mercado periódico. Entón, claro, eu soubera ou había un anaco, empezastes a chamar todos, eu xa me puse a sentar ali diante do quiosco nun banco a atendervos, sí. Dicíache que nunca seguiches as modas, pero coincidiu que nesa época ti trataches o tema da memoria histórica, que é un tema que ainda hoxe permanece na literatura galega. Por que era necesario rescatar a historia que te rescatas? Da que pasaron os anos, pero non sei como recordas esa idea de falar dese tema. Sí, eu naquel momento aínda a memoria histórica aínda era un tema que empezaba a estar na literatura, pero aínda non estaba moi presente na literatura. Na literatura galega concretamente era un tema vinculado moi concretamente á loita antifranquista, non? Estaban os contos de Ferrín, fíxate, eu lembro que tiven a malísima sorte de que saíu ao mesmo tempo Memoria de cidades en luz que os libros arden mal. Que ademais falaban de casi o mesmo, non? Eu dicía, que eu admiraba a Manuel Rivas, es que non o podo criticar, porque eu seguía sendo a grupi, pero sí, estábamos un pouco aí, algunha xente no mesmo, non? Eu creo que a xente que estábamos un pouco na historia, na reconstrucción da historia de Galicia, nese momento concreto éramos moi conscientes de que se iba a perder a oportunidade da memoria, non? De que xa empezaban a morrer os que viviran, claro. E sobre todo, claro, a miña xeración, claro, son a xeración das netas, non? A miña xeración éramos as que podíamos romper os silencios, non? A curiosidade non batía de fuciños coa represión, simplemente batía de fuciños co silencio, non? Entón, claro, cando tes unha cabeza literaria non hai nada máis atractivo que aquilo do que non se falou, non? Claro. Entón, para min era poñerlle historia
a algo que empezaba a perderse. E claro, naquel momento, ademais, non hai nada máis literario que as guerras, non hai nada máis literario que as represións e as faltas de liberdade, non? Entón era un filón, non? Porque claro, daquela aínda non saliran as historias sobre a guerra, non? Aínda non se recuperara prácticamente nada de memoria, non? Había moi poucas cousas e claro, eses relatos eran tan sobrecolledores que por sobrecolledores se convertían en literarios. E para min había aínda outra dimensión máis, non? Que era tratar de explicar esas vidas dos que eu xa vivira como santos laicos, non? Desde unha perspectiva normal. Non desde a obriga de santificalos, non? E claro, parecíame que a novela era o espazo idóneo, non? Para facer iso. E tamén, sobre todo, para devolverlles o dereito a que a súa historia tamén fose contada desde o humano, non desde a idea de que estiveran todo o tempo salvando a patria, non? Que eran persoas que viviran precisamente, non? Historias horribles, dramáticas, tristísimas, que condicionaran absolutamente as súas vidas e que non só os víamos, non? Como salvadores como salvadores de nós, non? E claro, iso só se pode contar desde a novela, non? Só se pode contar desde a imaginación literaria, desde que te permite poñerte no lugar dunha persoa a que convertes en personaxe porque non hai a historia non pode chegar ali onde chega a literatura, non pode chegar ao que imaginan, ao que senten, aos motivos das decisións que tomamos, non? As decisións que tomamos non as tomamos porque creamos que vamos a salvar a nosa patria, as tomamos porque queremos salvar os nosos fillos, porque entendemos que nos van a matar se non marchamos, porque consideramos que as nosas ideas serven para defendelas, e iso só se podía contar a través da novela. E a literatura galega fixera moi pouco. E eu sí que era moi consciente de que digamos, unha especie de responsabilidade xeracional, non? De que éramos nós, a xeración das netas, as que podíamos incidir aí. E eu vivira tamén un pouco o proceso, porque precisamente no Rúa Nova a novela coa que gañara, que era A neve en abril, era unha novela que falaba precisamente xa da guerra, non? E iso conlevou que na miña familia se abrise, se rompese o silencio, se abrise pois a espita da memoria, non? Entón, claro, eu ao decatarme de que na miña propia familia había pois relatos, non? Que non eran terribles, que non eran dolorosos, ou que eran, bueno, así un pouco de medias, non? Pero que realmente estaban dando conta dunha época que, claro, que te preguntas o que non será por aí adiante, non? Entón, foi unha liña que necesitei casi desde un impulso persoal seguir. Isto todo con menos de 30 anos que tiñas. No 2007 foi isto, ti tes a data mellor que a mí. Pois, sí, tiña 29. Sí, 29. Xa eres unha rapaza moi madura. Pero leva moito tempo escribindo, xa eres unha veterana. A parte da ficción, ti és columnista habitual na Voz de Galicia, e tes unha serie de libros de crónicas, podemos chamarlle, que non son exactamente de ficción, que eu, personalmente, por exemplo, o meu libro favorito de todos os teus é o de Materno Sofía, a mí encantoume ese libro, que son un pouco máis pois crónica das túas propias vivencias. Hoxe está moi de moda a autoficción, pero ti non fas autoficción, é distinto, non? Son como unhas crónicas da túa propia existencia. A ver, é que eu creo que se non és como se chama a autora francesa que levou o Nobel, por Dios, se non é Annie Ernaux, é mellor que non fagas autoficción. Quero dicir, non todo é autoficción. Creerse o centro do mundo non é facer autoficción. Pensar que ir a botar un sobre a correos e contalo con palabras bonitas en plan Instagram, pensar que iso é autoficción, creo que é unha gran equivocación. A autoficción é outra cousa. A autoficción é ser capaz de, desde o eu, despersonalizarse o suficiente como para contar unha historia universal. E iso creo que hai moi poucos escritores capaces de facelo, moi poucos. Ni sequera escritores que manexan a primeira persoa dunha forma magistral, penso en Paul Auster, por exemplo, ou en Amélie Nothomb, tamén do ámbito francés, non son capaces de facelo, non? Eso creo que hai que ter unha determinada pulsión artística e unha determinada comprensión da vida, non? Porque hai pouco lín unha entrevista de Annie Ernaux precisamente
Claro, que te colocaba nun lugar de un pouco escravo, non? Porque ela decía que era moi consciente de que todo o que vivía era Claro. posible de levar a literatura. Entón, claro, nese tipo de literatura e nese tipo de vida, pois, claro, é un nivel de esgazamento da personalidade que, bueno, para manter a cordura, creo que Imagínate non é ser tan amigo fácil. de Dani Arnaud, Claro, sabendo que cada imagínate. cosa que lle dis vai converter Sabendo en libro. que vas a ser unha inicial con un punto, ¿no? Exacto. E ademais que todo o mundo que a coñe debe saber que ti, aínda que che cambie a inicial. Claro. Entón, claro, pareceme moi difícil de facer. Entón, eu creo que hai outras dentro do mundo da primeira persoa, non? Creo que cando te coñecín a ti estaba facendo precisamente un traballo sobre a literatura do eu e o que era o plantexamento lóxico o que nos expuña o concepto de primeira persoa, fíxate. Pois, claro, a donde nos leva a primeira persoa hai moitísimas opcións, non? E que son todas tremendamente productivas, non? Para a literatura, desde a construción dun personaxe que fala en primeira persoa hasta ese xogo de ir e volver, non? Da ficción, que é o que eu fago neses textos que non son totalmente ficción, non? E que tampouco son autoficción, non? Son simplemente, nun momento dado, contar a verdade, e noutro momento dado contar o que che peta, que non é nada distinto do que facía Carlos Casares nos artigos do Lago de Galicia, por exemplo, non? É dicir, a literatura galega xa manexo, bueno, Álvaro Cunqueiro fixo iso cantidade de veces, non? O que pasa que a eles simplemente lles decíamos que eran uns mentiráns. Nos decimos, bueno, non, é que eu fago outro tipo de literatura e tal, pero ven sendo o mesmo en realidade, non? E a autoficción creo que é outra cousa, non? Porque a autoficción nos coloca no estatuto da verdade, que é probablemente o terreo máis esvarento da literatura, non? Claro, que é verdade e que é ficción e sobre todo ata que punto a verdade serve para universalizarse, non? E máis agora, non? Que estamos con toda esta cousa da posverdade e todo isto, non? Eu creo que a autoficción nos coloca precisamente nun terreo da verdade, non? Fronte a mentira. Entón eu non fago autoficción nin pretendo facelo por iso, porque creo que non podo facelo e que ademais para o que quero contar pois me é máis útil manexar con máis liberdade tanto o eu como a verdade. Porque, bueno, eu sí que neses casos, nese tipo de libros, teño outro obxectivo, non? Que é falar do mundo, non falar de min, falar do mundo, desde eu, alguén que está no mundo, non? E claro, eso nos leva pues, a unha idea de compromiso, non? A unha idea de, pois, o que sei, non é o mesmo falar desde o eu e desde a non ficción en que non ten unha voz fascista que falar do mesmo, en realidade, en Memoria de Cidades sen Luz, non? Claro. Creo que se conseguen cousas distintas e aí depende un pouco do proxecto literario de cada quen e incluso da vontade do momento e que non sempre se acerta, ademais, que é unha decisión moi difícil que é cal é o xénero, como quero escribir isto para conseguir o que quero contar, non? E ás veces esa é unha das grandes equivocacións que cometemos as autoras, non? Que nos equivocamos de maneira de contar, e por iso algunhas novelas non son efectivas ou algún dos textos non nos acaba de quedar, tal, pois porque non demos coa linguaxe. Bueno, pero tamén está aí o risco, non? É dicir, o importante, claro. eu creo que o importante é arriscar. Ás veces, efectivamente, non sei se a ti che pasa que algún dos teus libros hai moitos autores que din iso, tal libro meu, oxalá que se descatalogue ou que se destrúa, non sei, non? Non sei se che pasa a ti iso, pero en todo caso, claro, se sempre xogas coas bazas que ti dominas, claro, terás un bo resultado, pero bonito da literatura é arriscar, non? Claro, sí, home, creo que é moi aburrido, claro. Non? Tamén. Como toda arte, a literatura é risco. E o interesante para cada un é como medra con afrontando cada un deses riscos novos, non? E para min, pois eso, teño moitísimo medo, por exemplo, de estar escribindo permanentemente a mesma novela, non? Teño moito medo de que cada novela se pareza a anterior ou de non ser capaz de contar nada novo, non? Antes diso prefiro parar, non? Creo que hai momentos en que a mellor non termes que dicir. Xa virá algo máis que teñas que contar, pero forzarse a contar tampouco é, non? Entón, por exemplo, eu agora mesmo acabo de rematar unha novela, pero creo que non teño moito máis que dicir, entón, sabes, non se me ocorre que contar, teño varias cousas empezadas, pero tampouco lles vexo moito tampouco me vou a forzar, non? Pero esa novela está rematada, esa sí que está... Esa sí, pero
Claro, pero esgotei aí. Claro, pero normal, agora necesitas encher o depósito de novo. No, pero normalmente tes así ideas, ou te apetece contar cousas, ou, por exemplo, si te fixas na orde dos libros, case sempre escribo unha cousa destas, polo medio das novelas, porque ao final é algo que levas pensando unha temporada, pero non faz porque estás precisamente centrado na novela. A mí as novelas me levan 4 anos e cousas así. Entón, claro, ao final deixas de lado moitas cousas que te apetece escribir, cousas que queres practicar, non ideas que tes. Desta vez, non. Bueno, pues mira, tampouco pasa nada, non? Bueno, vamos a ensinar a cámara o libriño, xa que buscou Gonzalo, Rosas, Corvas e Cancións, que realmente este é o teu primeiro libro publicado. Aquí estás, mira que cariña tienes. Sí, é o segundo, en realidade, porque é anterior... Pero o Rúa Nova tamén se publica... Claro. Pensaba que se publicara despois. No, saliu un poquinho antes. O que pasa que o Rúa Nova era nunha segunda edición, entón. Claro, era nunha edición moi pequeniña que facían eles, e logo sacou no Galaxia nesa edición. Xusto. Pero esa edición xa é posterior a este. Sí, pero pensei que non que o Rúa Nova daquela non implicaba a publicación. Sí, implicaba, era na colección que tiñan eles a Caixa Galicia para o Rúa Nova. Caixa Galicia naquela época tiña unha sección editorial que estaba moi ben, na que eu acabei traballando. Anos despois acabei traballando na Fundación Caixa Galicia e acabei traballando como editora, precisamente. E tiñan unha colección para os premios literarios que estaba super cuidada. Ademais, aos autores que eran moi noviños, claro, os trataban como autores, se les mandaban galeradas, se les poñían prazos, se les facían suxestións de edición que se contrastaban. Quero decir que era un proceso donde ademais experimentabas o que era o proceso editorial, ¿no? Tiñano moi ben pensado, a verdade. Unha pena que se perdera esa idea. Sí, estaba moi ben. Porque eu penso que esas cousas son alicientes, ¿no? De final que a xente acaba encontrando que na literatura galega ten o seu espazo grazas a iso, ¿no? Sí, a mesa, xa digo, éramos toda unha xeración que nos avisábamos, estábamos pendentes uns dos outros, que realmente queríamos ser escritoras, non? Entón, ese espazo da Fundación pois lograra, non, que xenerar ese núcleo alrededor deles. Eu creo que se continuara aquelo, probablemente hoxe falaríamos dunha xeración Rúa Nova, claro. Sabes? O que pasa que durou pouco tempo. Aínda mantés iso que falas, no, de que daquela coñeciches a María Canosa, aínda mantés os contactos con aquela xente? Sí. A ver, María, Felipe Riola, que logo non escribiu máis, pero escribía super ben este rapaz. Martín Llade, que é o locutor da Radio Clásica, que tiña o programa das mañás, foi premiado en castelán na mesma época e mantivemos o contacto tamén. Que ahora mismo estou poñéndolle a cara a Martín daqueles 18 anos, así con un flequillo. Que non lembro máis. Bueno, María Saísen, Verónica, Martínez Delgado, que daquela escribía, se presentara como narradora. Bueno, sí que mantivemos. Poeta, principalmente. Despois como poeta, sí que mantivemos. Eva Moreda foi gañadora do que pasa que xa, eu creo que Eva Moreda foi gañadora do premio na última edición, me parece. Sí. E en xeral cultivas a amizade de escritores? Digo porque como es crítica, pues igual aí é difícil, ás veces. Como non fago crítica de narrativa, claro, iso que te salva. Podo ser amiga de quen queira. Sí, teño moitos amigos escritores, o meu home é escritor. Sí, o meu círculo de amizades. A ver, nesto penso moitas veces. Eu empecé a escribir con 16, 17 anos. O meu núcleo de amizades se vai conformar en Santiago arredor do grupo de poetas de Letras de Cal e de toda unha xeración que estábamos arredor da Facultade de Filoloxía e que todos éramos escritores e queríamos escribir. E ao final, o meu círculo de amizades, teño máis amigas, evidentemente, teño moitos amigos do teatro, a pesar de ser crítica, pero o certo é que o meu núcleo de amizades, moitos deles están vinculados coa literatura. E supoño que é lóxico, non? Porque primeiro porque é o ámbito no que te moves e segundo porque a xente que compartes paixóns, non? E ao final, pois sí,
E logo manteño evidentemente o núcleo de amigos da facultade e todo isto, ¿no? Que ao final tamén son xente pois vinculada á literatura, ¿no? Pero sí, e non sei moi ben como sair diso, porque ás veces digo, eu non debería ter amigos que non fosen escritores. pero eu síntome ben entre as miñas amizades literarias, non? Ademais, non sei, teño a extraña capacidade de facerme amiga de xente que ao principio non é escritora e logo acaban escribindo. Bueno, iso entón xa é mentora incluso. No, é que aquí todo o mundo escribe. Tamén pode ser. Entón, ao mellor tamén é eso, pero sí, a verdad que é algo que cultivo e que no que me sinto ben. De todos os xeitos aplicábache crítica como cualificativo, non como sustantivo. Quero dicir sí. A xente sabe que é crítica. Sí, saben que son crítica. Saben que se lees un libro vas ter unha opinión sobre ese libro. Sí, pero aceptan o meu silencio respetuoso tal, como eu do deles, non? Ao final, sí. Tamén é verdade que ter amizades literarias non significa estar falando de literatura todo o tempo, nin dos libros propios. Non sei, eu creo que ao final as amizades literarias o que fan é que do que falas é dunha visión do mundo e dun vínculo coa realidade determinado, non? Que iso eu atopo entre a xente da literatura e a xente do teatro e os surrealistas, non? Fundamentalmente. Hai varios libros, estou pensando en aqueles días en que éramos malas, en Escola de Mulleres, e principalmente en Chámame señora, pero trátame como un señor, onde ti fas como unha reflexión sobre o feminismo na propia literatura. Que non é desde o meu punto de vista, non hai unha única maneira de expresar ese feminismo. E ti, ademais, sempre defendes que hai como varias visións, non? O que pasa que, bueno, son as túas posturas, bueno, crearonche certas desavinzas, non? É dicir, non é, nese sentido, non podemos dicir que sexan todo gabanzas para esa maneira que tes tú de entender o feminismo. Non sei como vives iso, non? Bueno, eu creo que hai determinadas persoas da literatura galega que teñen un concepto do feminismo desde a ortodoxia e desde a non aceptación de que outras voces teñan capacidade teórica. Non falo de opinións, falo de expedir carnes de feminista e sobre todo de ter que pedir permiso para, como te decías antes, eu sempre fixen un pouco que me deu a gana. Creo que coa miña formación non teño por que pedir permiso para, e sobre todo que creo que se me presupón unha capacidade para o pensamento filosófico que ao mellor algunhas desas persoas non teñen, pero quizáis teñen máis capacidade para a imposición política. Entón, bueno, claro, elas levan moi mal que eu pois non me pregue. E, bueno, xa aviso que non me vou a pregar nunca, evidentemente, sobre todo porque bueno, creo que aquí tamén hai unha cuestión de egos importante, bueno, que a xente lle movan a cadeira de pope, e digo pope en masculino con moito sentido, porque me parece que son formas moi patriarcais de actuar, aquelo de que debe de haber un inferno para as mulleres que non apoian outras mulleres, pois anda por aí tamén. Bueno, pois creo que le van mal, non? Que de súpeto a vaga feminista de 2018 amosase que había moitas feministas que tiñan voz, que tiñan discurso e que había discursos baseados no pensamento pois que tamén podían poñerse sobre a mesa, non? E claro, aí é onde eu estou, non? Eu non vou estar nunca nun discurso da imposición, sendo que ademais me parece que o activismo se pode facer de moitísimas maneiras e que a loita é conquistar precisamente adeptas, non arredalas, non da nosa causa. Aínda así, creo que é un debate bastante estéril, no sentido de que creo que é un debate que se xenera pois para poñerse precisamente no foco cando unha non está no foco. Entón, bueno, pois se alguén se quere aproveitar de min para poñerse no foco, creo que leva un pouco complicado, porque o meu foco é meu. E polo tanto, bueno, pois cando determinadas persoas curren o foco da mesma maneira solvente intelectualmente que a min, pois falamos. Entre tanto, pois creo que se retratan, porque insultar, ameazar, cousas que eu vivín. Ameazar? Sí. Pois ese tipo de cousas creo que, bueno, están un pouco fora de lugar, non? Ameaza sempre, por suposto. Pues sí. Pero claro, cando o teu recurso non é intelectual, só che queda agresividade.
Entón, bueno, pues, eu creo que a xente se retrata, ao final, e xa digo, creo que non estamos debatendo ideas, creo que o que estamos é debatendo quen está no centro e que ten capacidade de transmisión do discurso. Entón, bueno, pues, como dixo Bourdieu, agora que ando me poño aquí así, parezco Carlos Lema, que sempre citaba a Bourdieu, pues como dixo Bourdieu, ao final isto tratase dunha loita por posicións, non? Entón, esa é unha posición que nunca loitei por tomar, pero claro, se hai xente que se sente ameazada, non? E que cree que as regras do xogo eran outras e tal, pues pareceme estupendo, pero por sorte o mundo non cambia porque nos queiramos cambiarlo a nosa maneira, o mundo cambia só. A mellor aí igual hai que adaptarse, non? E non ten a sensación de que, no tema do feminismo, pero noutros, en Galicia hai unha falsa idea de xente que quere ocupar o centro xogando que está nas marxes. É dicir, sí. Non ten a sensación de que sempre se defenden. Claro, Galicia como xa é marxinal por sí, é moi fácil, non? Ese discurso de non estamos nas marxes, pero que en realidade o que queren é estar no centro. Bueno, é que a ver, hai un discurso moi hipócrita, non, que é querer ser periferia, porque no fondo non pode ser centro. Entón, é a idea de que contra Franco se estaba mellor, contra Fragas estaba mellor, e agora contra o que se está mellor, porque no fondo non logrei estar donde quería. E eu creo que é unha cuestión psicolóxica, ao final, que se resolve con un psiquiatra, non se resolve con un debate público, nin con uns cantos artigos na prensa, nin con cuestións deste tipo. Entón, bueno, como eu de momento creo que aínda non necesitei terapia, pero se a necesitase iría, pois non tería problema. Agora non intentaría non levar as miñas necesidades de terapia a unha crítica literaria, sí, ou a determinadas intervencións públicas que non teñen nin pés nin cabeza. Chega a pandemia e de repente descobres a poesía, que nunca, bueno, polo que me pareceume antes, cando eras pequena así que escribías poesía, non? Non, lía moita poesía, pero non escribirás nunca. Non. Entón, chega a pandemia e escribes poesía. Estaba rodeada de amigos poetas, pero eu non escribía. E máis me discriminaban. Non me deixaban ir aos recitais, Claro, porque queríaches en época do Batallas da Costa da Morte, claro. Daquela xeración dos 90 que era moi potentes. Eran moi potentes e eu, como era a única, eu iba e líalles contos, non? Entón decían que aburría o personal, e eu dicíase como que vos facedes é moi divertido, pero entón, como aburría o persoal, pois non me deixaban. Dicían, tú podes organizar aquí, e vale. Entón eu estaba rodeada de poetas, pero non escribía poesía, pero bueno, agradezoulles moito porque eu creo que grazas a eles fun sempre unha gran lectora de poesía. Primeiro porque tes que ler aos amigos, claro. E segundo porque eles actuaron sempre de verdadeiros mentores. O sea, eu sempre digo que Miro Villar, eu non sería a escritora que son se Miro non me recomendase libros daquela. Sí, sempre yo agradece, mas eu quero moito e aínda hoxe, cando nos vemos, me recomenda libros que eu sempre religiosamente merco, porque é alguén que e suelen ser libros de poesía, claro. Senón, pois non sería unha lectora de poesía, non sabería orientarme na poesía, que é un espazo bastante difícil para orientarse, non? Entón, sí. Pero non, empecé a escribir nese momento poesía. Pois, en realidade, porque mo pediu o corpo e a propia vida. Sempre conto que a miña crise dos 40 trouxome un divorcio, un enamoramento aloucado e ademais un libro de poesía, non? Porque, pois, bueno, creo que a poesía serve para iso, non? Hai cousas que non se poden contar narrativamente, hai cousas sobre as que non podes facer un ensaio porque quedaría de paspana, non podo facer un ensaio, vou contar como me divorcio e me enamoro, no, pero sí, claro, aí pasanche cousas, non? Que requiren que son tan fortes emocionalmente, que requiren unha forma de expresión que eu atopei na poesía porque o pensamento non era suficiente, non? Eu aí son moi de valente, non? De esa proximidade entre a poesía e a filosofía, non? E que esa liberdade da linguaxe poética é a que che permite chegar a lugares, non? Donde o pensamento racional non abonda. Entón, nese momento, cando efectivamente na miña vida estaban pasando esas cousas que non eran tanto, quizáis agromaron polo amor e tal, pero eu creo que eran en realidade o paso do tempo.
De súpeto tes unha conciencia, por eso sempre falo da crise dos 40, que igual se pode pasar aos 45 ou aos 39, Sí, non? non é exacta. Non é exacta, bueno, a mí pasoume no momento exacto, teño que dicilo, pero eu creo que hai un momento vital no que te decatas de que estás como no camiño de volta, non? E empezas a ver o mundo desde a idea de que non da proximidade da morte, non? Porque iso pode pasar en calquera momento, pero sí desde a idea de que xa tes capacidade de suizo de moito antes, non? E a máis ese pensamento me veu dunha forma moi tonta, que foi que pensei que o cine dos anos 50 que considerábamos clásico nos 80 e que eu vía porque meu irmán me obrigaba a ver, en realidad só tiña 30 anos. Entón, claro, cando eu pensaba naquelas cousas que só tiñan 30 anos no ano 2020, pois, claro, eso che dá unha perspectiva do mundo, non? Ou, por exemplo, a música que se consideraba boa, non? Música clásica boa, Chopin. Bueno, pero estamos falando de alguén que fixo música a principios do século XX, o sea, era Antonte, non? É dicir, por que me impós ese criterio musical cando, en realidade, por que non podo poñer o meu que se fai ao mesmo tempo, non? Claro. Entón, empecé a medir os tempos dunha forma moi distinta. E iso foi enfrontarme a un abismo. É un abismo que só podía explicar poéticamente. Entón, de aí xorde a necesidade desa revisión, non? Que é o tema da memoria, non? Que está en todas partes, non? Na miña literatura. Pero na poesía está a memoria de outro xeito, non? E quedei moi contenta de poder abordalo, non? Porque creo que narrativamente nunca sería capaz de abordalo. E de aí saliu Clepsidras, que foi premio Eusebio Lorenzo Valleirón, e non sei se vai haber máis libros de poesía ou ten que haber outro cataclismo. Pois, no, espero que non. Sí que agora mesmo que che dicía que estou así que non teño nada. Sí que agora mesmo creo que teño unha pulsión máis poética, quizáis que narrativa, non? Igual vai por aí, pero non sei, sí que quero escribir máis poesía, que creo que é algo que non fixera nunca e que de súpeto apareceu case como un impulso, pero sí que creo que veu para quedar, porque dei coa linguaxe, non? Dei con esa parte de min que necesitaba expresar así. E creo que ten moito que ver tamén pois coa propia idade, non? E coa madurez como persoa e como escritora, non? Que chegas a lugares onde non estabas antes, non? Eu non entendía aos escritores que decían que a poesía se chega de maior, non? Que non é normal escribir poesía cando eres moi novo. Eu non entendía porque, claro, eu estaba rodeada de xente que empezou a escribir poesía sendo insultantemente novos. Claro. O sea, eu falaba outro día con María Alado, que, claro, María Alado viña do instituto e facía unhas cousas impresionantes, non? Entón, claro, eso foi unha xeración superdotada realmente, non? Entón, claro, eu non entendía isto, pero sí que é así. Eu creo que hai unha visión poética que é moi raro que teñas cando eres moi novo, porque non tes nin a experiencia da vida, nin a experiencia coa linguaxe que creo que se require, ou polo menos que eu requerín. Aínda así non é o normal. O normal é ser poeta de novo e ser narrador conforme vas avanzando. En cambio, ti xa eras narradora moi precoz. Sí, pero eu creo que eso ten que ver con a forma de expresión. Eu son expansiva e narrativa, enróllame con unha persiana, como podes estar comprobando agora mesmo. Entón, eso non cabe nun poema. Entón, sempre me sentí moito máis cómoda nas páxinas. Ti pensa que a miña tese ten 1000 páxinas. Que me rifaron por eso, non? Pero, claro, como non iba eu a contar todo aquelo? Entón, eu creo que eso ten que ver, pues, como ser destro ou ser manecho, sabes? É unha cousa que ten que ver pues, coa forma de ser e de expresarse. Eu sempre me sentí moito máis cómoda na narración. E como é o teu sistema de escritura? Levas atracóns, es disciplinada? Me dixeches que eras bastante lenta, non? Son moi lenta porque son moi perfeccionista e son disciplinada. O cal non quita que ao final tamén haxa momentos en que escreves por atracóns, cando estás moi metida nunha novela, pois aproveitas cando tes, non sei, se tes unha mañán, aproveítala, non? Sobre todo nestes tempos que corren, non? Que temos vidas. Entón, pero sí que procuro escribir todos os días, ser constante,
bueno, poñerme obxectivos, non? Porque logo sei que todo ese proceso me vai levar moito máis do que eu mesma penso, non? Porque eso, insisto, son perfeccionista, reescribo moito, son unha paranoica das estruturas, non? Entón, necesito que a estrutura da novela estea ben calibrada, que haxa unha coherencia entre a estrutura e a voz, e iso leva tempo. Entón, se non son disciplinada, aparte de non podo correr perigo de esquecerme, a narrativa ten unha parte de memoria da que nunca se fala, pero importantísima. É moi fácil esquecerte do que escribiches, Sí, claro. e de cuestións moi concretas dos personaxes e todo iso. Entón, ou mantés ese ritmo constante ou perdes moitísimo tempo. Claro. Entón eu eso sí que procuro. O sea, curiosamente, e a que a xente lle extraña moito porque parecen libros que como requiren documentación e todo iso, que teñen que ser escritos máis lento, pero curiosamente me leva moitísimo menos tempo escribir libros como Que non ten unha voz fascista ou Chámame señora pero trátame como un señor. Pola cuestión de... No, simplemente que estaba intentando apagar aquí unha alarma que simplemente para orientarnos que un poquinho igual nos que non se pasamos metes do tempo, No, estamos ben en tempo. Eu máis ou menos sempre calculo que sexa unha hora e media de entrevista, vale, que eu vale. creo que é humanamente aceptable. Sí. A maioría dos traxetos en coche é o que levan, que é onde realmente se escoitan os podcasts. Entón está todo moi medido. Ainda estamos en tempo. Dicíasme que escribías con esa disciplina, pero non sei se tes un sistema en plan fago primeiro un esquema, primeiro fago un borrador e a partir de aí empezo a reestructurar. Non. Normalmente o que decido previamente é quen fala na novela. E a historia que quero contar un pouco por riba. Logo, eso vouno calibrando, digamos, o que é o argumento vouno calibrando ao mesmo tempo que vou escribindo. Digamos que non son autora de mapa. Son autora de ir escribindo ao mesmo tempo que se vai desenvolvendo a historia. Digamos que deixo un pouco que os personaxes tomen as decisións da historia e eu me enfronto como autora ao propio debir. Que acontece? Que unha vez que iso está feito, e por iso te dicía antes o do proceso de traducción, unha vez que iso está feito, para min é moi interesante volver sobre todo iso, non? E con unha actitude realmente creativa, non con unha actitude de reviso e acabo. Non, necesito sentir que podo ainda tomar moitísimas decisións e que estou facendo realmente unha revisión da novela, non? Entón, para iso, digamos que optimizo esa peaxe da que falábamos antes, optimizo a través da traducción. Pero sí, por iso digo que me levan moito tempo as novelas. Ás veces empezo incluso ese proceso empezo antes de acabar, non? Porque entendo que esa estrutura, normalmente escribo novelas con estruturas un pouco complicadas, entón ás veces esa estrutura necesita unha revisión previa porque creo que hai unha cousa que me ven do teatro que me parece moi importante na novela, que é o ritmo. E é moi fácil perder o ritmo na novela, sobre todo cando as estruturas son complicadas. Claro. Entón, pois eso, estou constantemente dándolle voltas, leo en alto moitas cousas. Sí? Sí, porque creo que hai, bueno, gusta de traballar a linguaxe, non? E creo que hai cousas da sonoridade que acaban conseguindo determinados efectos na lectura. A ver, non chego o exemplo de Xina, non? Que fai experimentos do tipo de un parágrafo que non teña vogais C, non? Claro, porque é un lipo. Claro, era ben ya máis de todo ese mundo da literatura francesa que la manexa tan ben e todo iso, non? Pero fora dese nivel de experimentación que ela fai tan ben, sí que creo que a linguaxe é parte, non? É parte do que nos gusta da literatura, ao final, non? Creo que o que diferencia moitas veces algo literario de algo que non é literario é o cuidado da linguaxe, non? Claro. O último tema que quería sacar aquí é sobre un libro que non temos aquí porque saiu en castelán, que é o de Asunta. Como te metiches nese enredo? Como apareciches ti? Un día saíses en 4 non sei, en Código 10 ou en boca de todos, un programa deses cun señor Nacho Abad que a min personalmente me cae bastante mal, que ademais puxeronche Inma López, recordo. Sí, en fin. Nacho Abad, o sea, a historia desa entrevista en concreto é especialmente graciosa, porque a mí me chaman, e que ademais demostra algo que te coñeces moi ben, que é como funcionan os medios de comunicación e o nivel de desastre que son eses programas diarios que teñen que encharse de contido como sexa, porque non hai contido para 4 horas de información, por chamar de algún xeito. Entón a mí me chama unha redactora o día anterior
Porque, frase textual, nosotros somos moi fans del tema Asunta. Entón vimos que publicaste un libro, non sei que, entón eu estaba na praia, estábamos nun concerto aí en Samil, entón dixenlle, claro, eran as 8 da tarde, 7 da tarde, e era para sair o día seguinte. Claro. Entón eu dixenlle, mira, pero soy el programa de Nacho Abad, que eu non sabía que había un programa. E entón lle dixen, mira, pero liste o libro? No, non lo leímos, pero nos interesa el tema. E eu pensei, menos mal que non o leron, porque se o chegan a ler non me chaman. Claro, a mí esa cuestión me ven moi ben para que se venda o libro, para que se te fale do asunto, para contar a historia que a mí me interesaba. Ahora respondo a por que me metín no sarillo. Entón, claro, dicen, horario de máxima audiencia, que bien, non leyo o libro, porque o libro pon a caer dun burro ese tipo de programas e a Nacho Abad en concreto por manipulación da información. Claro. Entón, dicen, bueno, esta es la mía, non levo o libro, vou a sair no seu programa Cabalo de Troya. De Perdidos al Río. E ao final, bueno, foi un pouco surrealista aquela entrevista, eu algo de tablas e Serfín, entón non lle deixei preguntar, interrumpindo constantemente, e Serfín o que fan eles habitualmente, claro. Pois para poder contar un pouco o que eu quería contar, que é o motivo polo que escribín o libro. Eu o libro escribo porque Dolores Vilavedra, o puxen nos agradecementos e na introducción do libro, as fillas de Dolores Vilavedra eran compañeras de Asunta. Entón eu vivín moi de cerca a través deles, foi un verdadeiro dolor familiar, lóxicamente, vivín moi de cerca todo o proceso. E Loli estivo anos, pero non che digo nin un nin dous, é que creo que desde o ano seguinte ou 2 anos despois intentando convencerme de que escribise esa historia, de que aí había un punto de vista que xa naquele momento se veía que nunca se iba a dar, diante do sensacionalismo, diante de todo o punto criminal, non, e todo isto, e ela me animaba a que eu fixera. E a verdade é que me resistín durante moito tempo, precisamente polo mismo que vos arreba a moitos do libro, non? Que é, pois eso, que é unha historia demasiado vinculada, primeiro demasiado truculenta, e segundo demasiado vinculada ao tema criminal, non? Encima, como sabes, que eu non soporto a literatura policial nin nada deso, entón, claro, era como que estaban as antípodas do que a mí podía interesarme, porque ademais, claro, desde o primeiro momento tiven claro que iso non se podía contar como unha novela, que non, porque primeiro non vas a facer un thriller con un caso tan terrible, segundo, a non ser que sexa o suizo o caso. Claro, exacto. Entón, eu tiña claro que se contaba, tiña que ser intentando contar outra cousa que non fose o caso. Entón, bueno, claro, como fun seguindo o caso precisamente por este motivo, claro, eu veía que aí había unha visión de xénero fundamental, non? Independentemente da crenza en culpabilidades, inocencias, etc., non? Que aí se estivera aplicando sobre a nai da nena unha lectura que era moi cruel, non? Moi cruel, porque, bueno, as persoas, ainda que cometan crimes, teñen dereito a seguir sendo considerados seres humanos, non? Entón, por aí foi donde vin a maneira de contalo. E logo, bueno, por suposto, con todo o circo, non? Que é este país que creo que se retrataba de forma perfecta nun caso tan concreto e que ademais tiña unha consecuencia terrible, que era esquecerse dunha nena, non? Porque de toda esta historia a nena nunca estivera no centro. Entón, digamos que con todo iso quixen contar non o caso, sino a nosa mirada sobre o caso, non? O sea, o libro pretendía iso, contar a nosa mirada sobre o caso. E nese sentido quedei satisfeita do libro. Claro, eu sabía que iba a pasar isto, é dicir, que un libro sobre este caso iba a chamar a atención deste tipo de medios de comunicación, etc. Pero tamén é verdade que chamou a atención, precisamente grazas a iso, chamou a atención por iso te decía, eu vou aí a colocar a miña mensaxe, claro, porque é o que quería decir. Entón, gracias a iso chamou a atención, por exemplo, nese mesmo programa, era moi claro, non? Que as mulleres que estaban ali estaban querendo decir unha cousa distinta dos homes que estaban ali, por exemplo, e logo de xornalistas, non? Que efectivamente xa tiñan na cabeza que o caso Asunta pues, que fora un despropósito, e entón que lles interesaba a mirada feminista sobre o caso, ou simplemente unha ollada un pouco calmada, non? Un pouco fora de toda esta cousa, porque claro, é unha
É unha cousa, bueno, surrealista, non? Eu creo que o peor que che pode pasar como xornalista probablemente é ter que traballar nun programa dese tipo, porque é evidente que aí que ni siquiera hai lugar para pensar. Para pensar o que vas decir. Porque é pura emoción, e o que se busca é que esos programas sexan, claro. E pura manipulación, non? Claro, Pura pero... manipulación, porque claro, ali en algunhas entrevistas que me fixeron, chegouse a decir que ali un señor que sabía de boa tinta que como era o rollo, que a nena que cando a foran buscar que xa iban a abandonar, son unha burrada. No, que estaba embarazada. Eso, que ela estaba embarazada e que en realidad logo iban a abandonar a nena. E dices, pero para empezar, o sea, como podes decir que sabes eso de boa tinta? É imposible que o saibas de boa tinta. É dicir, estás manipulando de unha maneira exagerada, non? E para seguir, o sea, como te atreves a decir iso en antena e quedarte tan ancho? Sabes que mintes, non? O sea, a mí echábame ingenua, pero a min estas cousas me siguen fascinando. Entón, bueno, para mí como experiencia foi brutal. E logo sí que gracias ao libro sí que tiven a oportunidade de participar, por exemplo, que non se emitiu aínda, non sei por qué, pero sí que se fixo un documental super ben feito, o bueno, que eu creo que por como vin que o estaban facendo, creo que iba a estar moi ben. Sí que se fixo un documental con, digamos, con a pretensión de centrar o caso, non? Pero bueno, aínda non se emitiu. E a verdade que quedei contenta, non, de poder tamén ver un pouco, non, esa outra parte da literatura e ver, bueno, esa parte escurísima dos medios de comunicación que aínda que o saibas e aínda que teñas unha opinión sobre iso, cando ves un pouco desde dentro, bueno, corroboras as ideas que tiñas, pero para moi mal, non? Quizás saia dai unha novela. Bueno, en realidade sobre ese mundo xa era un pouco o libro da filla, non? Un pouco esa señora que renega de todo, non? Eu refería máis ben o mundo dos medios de comunicación e de toda esa manipulación que falaba. Sí, é un pouco eso, pero non sei, tampouco me parece un mundo tan interesante. Pois entón, sinceramente, se vas dedicar 4 anos, que vas, ibas a decir, vai dedicar 4 anos da miña vida, pois non sei, que se prefiro dedicarlos a cerámica, non? Que me interesa máis agora mesmo. Bueno, pois quedamos á espera do resultado desa novela que está aí, supoño que pronto sairá, pois xa estás na fase de xa está rematada, non? No, andamos. Ainda tes que ficelar nela. Sí, ainda ando nela. Pois quedamos hasta o último minuto ando nela. Quedamos expectantes. Moitísimas grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas a xente que nos acompaña aquí en Cartabón e ata a próxima. Gracias a ti, foi un placer. Igualmente.